Por activa e por pasiva, o alcalde de Sanxenxo defende hoxe a súa inocencia. Telmo Martín, cos autos xudiciais na man, asegurou que el nunca estivo imputado no caso dos sobreprezos dos pisos de Navia, polo que a empresa Constru4, da que o rexedor posúe en terzo, terá que pagar unha multa de 2,4 millóns de euros por unha falta administrativa. Segundo indicou, a xustiza acordou ata en 2 ocasións o sobresemento o non atopar indicios de delito. Primeiro o xuiz que instruiu a denuncia e despois 3 maxistrados da Audiencia de Pontevedra. Nunca estaba imputado e nunca es nunca. Por tanto, tampouco por este asunto. Ni siquiera fui llamado a declarar como testigo, pese a la insistencia del abogado de la acusación particular que lo solicitó y cuando el juez se lo denegó, lo recurrió hasta en 2 ocasiones. Primero ante el juez instructor y después ante la audiencia provincial, que tamén lo desestimou. O rexedor apuntou que nas vivendas de Navia non houbo sobreprezos, senón que as construcións incluían melloras acordes ao prezo solicitado, un suposto que, segundo engade, coñecían os compradores. Las viviendas de Navia incluían mejoras acordes al precio solicitado. Los compradores conocían las mejoras, las aceptaron y las pagaron voluntariamente, sin ningún tipo de engaño o coacción, como decía la acusación particular. Ninguno de los 96 compradores quiso renunciar a la vivienda como recoge el auto del juez. Martín engade que non vai aceptar que os seus rivais decidan que responsabilidades políticas ten que asumir, di que iso é unha cousa del e dos seus votantes. Las responsabilidades políticas las deciden los votantes y yo. Desde que salió este asunto he ganado 3 elecciones. 2 en Pontevedra, con el 44 y 41%, y una en Sanxenxo, con el 42%. Y lo que no voy a aceptar es que mis rivales políticos decidan las responsabilidades políticas que tengo que asumir. Así as cousas, o rexedor popular non quixo avanzar se vai presentar ou non ás eleccións municipais de 2019, porque, segundo indicou, polo de agora está centrado no traballo do Concello sen pensar no seu futuro político.